Bueno, bos días, xa case boas tardes. Como dixeron todos os que nos precederon, nos queremos tamén comenzar agradecendo tanto ao Centro Arqueolóxico do Neixón como ao Concello de Oiro a invitación que nos teñen feito para participar nestas xornadas, agradecéndolles tamén o feito de teren tomado a iniciativa de organizalas, porque parecenos unha idea bastante interesante, non? Vamos un poquinho xa mal de tempo, pero como nos a coñecemos a Xurxo, xa supoñemos que podía pasar isto, a nosa presentación vai ser un poquinho máis breve do que podería chegar a ser. De feito, imos cambiar tamén un pouco bastante de tema, imos falar un pouco de algunhas das cousas que Xurxo avanzou, pero tomando unha perspectiva un pouco distinta. Imos, digamos, elevarnos un pouco sobre o territorio, mirar os castos do Neixón dende fora deles mesmos, ao mesmo tempo mirar dende o territorio o que son os castos do Neixón e tratar de ver como se pode xerar novo coñecemento respecto a eles desde este punto de vista. Para comenzar, o meu compañero Pastor vai falar un pouquiño de forma moi breve desas novas tecnoloxías das que se falan no título e das mudanzas que están producindo no xeito de facer análise arqueolóxica, e logo presentarei moi brevemente un exemplo de aplicación destas tecnoloxías para tratar de resolver ou de achegar ideas para resolver un problema histórico concreto no caso dos castos do Neixón. Ben, a toda agora, as tres charlas anteriores centráronse nos resultados, digamos, dunha aproximación metodolóxica que é a máis característica na arqueoloxía, non? Esta aproximación estamos a falar da excavación arqueolóxica, non? A excavación arqueolóxica é a aproximación máis popular e recoñecible na nosa disciplina e, de feito, é a imaxe que temos un pouco do traballo do campo, non? Do arqueólogo, non? Esa excavación. Sen embargo, existen outro tipo de aproximacións a que imos falar aquí e, sobre todo, a análise, digamos, do territorio, non? Dende fai aproximadamente unhas 3 décadas, a análise do territorio potenciase moito como metodoloxía da arqueoloxía, non soamente no estudio das sociedades do pasado, senón tamén para a propia xestión da arqueoloxía. En canto, gracias a esta nova chega, prodúcese moi bons resultados na elaboración de inventarios e catálogos arqueolóxicos que os serven para a ordenación do só. Un terceiro episodio na análise territorial é a incorporación crecente das novas tecnoloxías que prodúcese sobre todo na última década, non? E de forma cada vez progresiva e cada vez maior. Podemos dividir estas novas tecnoloxías en dous tipos de ferramentas. Unhas primeiras ferramentas dedicadas á documentación arqueolóxica en campo e unhas segundas ferramentas que están dedicadas moito máis á xestión desta información que se acada no campo e que posteriormente se analiza. Estas segundas ferramentas son as que son máis obxeto, digamos, desta charla e que despois César mostrará un exemplo da súa aplicación nos castos de Neixón. Bueno, que características teñen estas novas tecnoloxías, tamén chamadas tecnoloxías da información, de forma máis xenérica, ou tecnoloxías geoespaciais? Estas tecnoloxías serven para xestionar a información tanto arqueolóxica como xeográfica, e, de feito, non son tecnoloxías que se diseñen propiamente para o análise ou a xestión arqueolóxica, senón que a arqueoloxía as adoita porque resolven problemas dos que trata a disciplina. Por que se produce isto? Porque a arqueoloxía trata de elementos que teñen unha posición característica no espacio, en relación coa Terra. O contexto desos elementos son fundamentais para estudiar tanto os xacementos como a cultura material moble no pasado, e tamén para a propia xestión deses elementos no presente. As ferramentas das que estamos a falar teñen unha naturaleza digital,
e digamos que manéxanse a través de ordenadores e computadoras. Esas ferramentas, que seguramente moitos de vos coñecedes, son os sistemas de información xeográfica, que veremos posteriormente do que se tratan, pero tamén as técnicas, por exemplo, de teledetección. Os GPS, que veñen aí tamén citados, sería unha ferramenta máis de documentación no campo destas entidades. Todas estas novas tecnoloxías baséanse nun proceso que se llama simulación. É moi importante comprender este proceso porque nel radican vantaxes importantes, como veremos posteriormente. A simulación é un proceso polo cal, a partir do sistema real, a partir do mundo, construíse un modelo, que, como xa hemos dito, é un modelo digital neste caso. E a partir deste modelo estudiaremos, digamos, neste caso, o pasado. A información primaria, como chamamos ali, deriva sobre todo información xeográfica, en canto deriva da altimetría, os mapas temáticos, poden ser os usos do solo, pero tamén a posición, digamos, dos xacementos arqueolóxicos, no noso caso. É importante decir que estas novas tecnoloxías, e nós o entendemos así, deben usarse como un recurso e non como un fin en sí mesmo. É dicir, na medida que teñen unha ventaxe na análise da arqueoloxía, que é a disciplina da que nos ocupamos. Non me fai moito caso. Así. Ben, que ventaxes teñen a aplicación destas novas tecnoloxías na análise territorial? A primeira ventaxe, que é a máis clara, é que permiten integrar un gran volumen de información, de forma, digamos, moi precisa. Esta natureza digital da información permite analizala non só nas súas propiedades cualitativas, senón, sobre todo, especialmente nas súas propiedades cuantitativas. Isto posibilita unhas opcións de comparacións que permite introducir un ideal, digamos, de objetividade e comparalas, digamos, dunha forma máis obxectiva, por decirlo así. O proceso de simulación, do que antes falamos, tamén teñe unha serie de ventaxes importantes. A primeira ventaxe é que permite a manipulación desta información. Permite a manipulación da información obtida no presente, e obtida a través do sistema real. Isto ten unha clara ventaxe para estudiar as sociedades do pasado, porque, como explicará César posteriormente, se poden alterar certas variables, como a topografía, por exemplo. A simulación, que baséase en certa medida na simplificación, en canto é imposible, digamos, construir nun modelo ou replicar todas as variables do sistema real, xa que son prácticamente infinitas, pero esta simplificación do sistema real, tendo en conta únicamente unha serie de variables, permite tamén analizar estas variables por separado. O sea que esa pode ser tamén considerada unha ventaxe, en canto cada variable pode ter condicionado, digamos, un fenómeno de forma característica. O proceso de simulación tamén radica na posibilidade de repetir sempre estes análises. E sempre que se repiten, que as mesmas variables van a producir, digamos, un mesmo resultado. Por outra parte, a simulación nos permite acadar uns custos moito máis baixos, digamos, que a operabilidade directa no sistema real, como vais ver posteriormente. Despois destas pinceladas metodolóxicas, imos pasar xa directamente a un exemplo que constitúe os castros de Neixón e que César vai nos demostrar. Bueno, pois, como vos decía, agora imos tentar resimplificar un pouco estas
posibilidades analíticas co caso concreto dos castros do Neixón. No caso do Neixón, esa se referiu un pouco Xurxo a isto ante na súa presentación, o que nos fixemos foi tentar de achegar información para resolver un problema concreto, un problema histórico concreto, que realmente ten tres partes ese problema, que son os que aparecen aí na pantalla. En primeiro lugar é por que os castros do Neixón están onde están e non en outro sitio, non? Por que igual que calquer outro tipo de asentamento humano, partimos da idea de que os lugares de asentamento non se escollen aleatoriamente, senón que se escollen guiados por determinadas decisións económicas, sociais, culturais e o que seña, non? Entón, tentar un pouco de verificar que criterios guiaron a decisión dos habitantes do Castro do Neixón de vivir neste sitio e non noutro calquera. Pero logo hai este problema xeral ten unha segunda parte moi interesante a que Xuxo se referiu antes, que é a proximidade entre os dous castros, non? E por que se produce esa mudanza de asentamento dentro do Castro Pequeno ao Castro Grande, alén do que pode ser máis evidente, non? Que é a necesidade de máis espazo. Pero, por exemplo, por que esa mudanza se produce abandonando o Castro Pequeno e creando un novo asentamento a escasos metros del, en lugar de, por exemplo, ampliar o asentamento precedente ou de trasladarse a un lugar moi diferente do anterior, non? E esta última pregunta ten a súa vez dous posibles derivacións. En primeiro lugar, que outras posibilidades habería para facer este cambio de asentamento, por exemplo, a ampliación a que se me referín, e logo que implicacións pode ter a decisión que se tomou no seu momento de abandonar o Castro Pequeno e mudarse a escasos metros do lugar. Bueno, pasouse, aí está. Que é o que fixemos para tratar de analizar este problema e de buscar, digamos, datos e evidencias para respostalo? Pois, en primeiro lugar, partimos dunha idea esencial, é que, como vos decía antes, calquera formación social e calquera comunidade humana ten unha serie de decisións cas que condiciona o lugar onde elixe vivir. No caso da Illa do Ferro e do mundo castrexo en xeral, consideramos que hai tres factores esenciais que se poden ter en conta neste sentido, que en algúns casos terán máis peso, en outros menos, pero que de forma xeral poden estar funcionando en todos os casos. O primeiro é, lóxicamente, a proximidade dos recursos, que en principio pode ser un factor de elección dun asentamento que valgue para calquera comunidade humana. O segundo, que xa específico do mundo castrexo, sería as condicións defensivas do lugar. E o terceiro, a monumentalidade do sitio, feito de que os castros, polo xeral, están localizados en lugares que son moi visibles dende o contorno e que esa visibilidade sempre se potencia, non? Entón, o que fixemos foi comparar como respostan os dous castros, o Castro Pequeno e o Castro Grande, a eses posibles factores, o sea, como cada un deles está máis ou menos condicionado por eses posibles factores a través dun proceso que se chama análise locacional, que consiste basicamente en examinar as condicións de localización de cada sitio. Agora o veremos. Bueno, os resultados desta análise se resumen nunha serie de puntos que poderían de partida parecer bastante pouco viables, dada a grande proximidade que existen todos os sitios, pero que de feito, logo de analizalos, vemos que, a pesar desa proximidade, as posicións do Castro Grande e o Castro Pequeno resultan ser bastante diferentes. E bastante diferentes en varios aspectos e, concretamente, agora íbamos referir a esos que aparecen aí. Paseime. Vale, en primeiro lugar, en termos de facilidade de acceso, malia que, xa como vimos dicindo, os dous castros están moi próximos, sen embargo, dende o Castro Grande, as posibilidades de acceder ao territorio circundante son bastante máis elevadas que dende o Castro Pequeno. Isto é así en calquera intervalo de distancia que tomemos, tanto no que sería o intervalo de distancia máis próximo, que poderíamos situar en 15 minutos, como en intervalos de distancia máis amplos, como dunha hora, que é o que analizamos aí. Nesa táboa tedes a cantidade de terreo que é accesible dende cada un dos dous castros nos intervalos de 15, 30, 45 e 60 minutos. E vedes que as diferencias son bastante apreciables, non? En termos de visibilidade sobre o contorno, en principio as diferencias non son tan espectaculares como no que é a accesibilidade, pero xa na visibilidade a curta distancia hai algunhas diferencias que son bastante significativas, sobre todo
no que o dominio visual sobre o terreo inmediatamente circundante do castro, non sobre a superficie da ría, que é máis ou menos homoxénea a curta distancia, senón sobre o que é pois, o lugar onde está agora mesmo o centro e as terras inmediatas aquí, que dentro do castro pequeno non son visibles, pero sí dentro do castro grande. De todos os xeitos, coa visibilidade resulta bastante máis rechamante a diferencia da visibilidade a longa distancia, xa que, aínda que en termos de superficie visible non hai alá unha diferencia moi exagerada, sen embargo, sí que dentro do Castro Grande se abren unhas vías de visibilidade bastante interesantes, sobre todo na medida na que permiten acceder visualmente a 3 asentamentos castrexos que en principio podemos considerar que son da mesma época que o Castro Grande, que son eses que aparecen marcados aí cuns puntiños vermellos, e que dentro do Castro Pequeno, sen embargo, non son visibles. Esta pequena mudanza de posición abre esas vías de abanico visual bastante significativas, non? E tamén, por exemplo, vedes como dentro do Castro Grande hai un abano de visibilidade teórica sobre a península da Lanzada e do Grove, que non hai no Castro Pequeno tampouco. Seña hai un acceso visual un pouco máis aberto ao que é a zona de entrada da ría. Logo, tamén hai diferencias bastante importantes. Isto foise. No que é a proximidade das actuais terras de labradío. Este mapa de terras de cultivo que vedes aí, de usos actuais do solo, sacámoslo a partir da combinación desas dúas imaxes de satélite, que son spot de Landsat, e permitirnos verificar como este é un fogonazo dunha táboa que, vamos, aparece e desaparece así por súa propia vontade, pero como hai unha diferencia bastante importante na cantidade de terras de labradío actuais que son accesibles en do Castro Grande e o Castro Pequeno. Unha diferencia que, de feito, casi quintuplica, me parece, a superficie accesible en do Castro Grande con respecto ao Castro Pequeno. Un indicador semellante a este sería a proximidade, pero non as terras que... Bueno, aí está a táboa, non? Vedes esa diferenza bastante importante. Bueno, non a triplica, máis ou menos, non a quintuplica. Unha forma un pouco semellante, aínda que non exactamente igual, de analizar a relación entre os castros e, digamos, o posible uso do solo, e xa non referíndonos aos usos actuais do terreo, senón elaborando un mapa de productividade teórica do terreo. Un mapa que fixemos, de xeito moi resumido, combinando pois, os diferentes factores que máis poden influir na productividade do solo, como son a pendente, aí vedes un mapa de pendentes, aí, non vai. A drenaxe, a capacidade de drenaxe do solo é máis de encharcamento, o sea, a capacidade que ten de perder ou de acumular auga, é máis a insolación, a media teórica de horas de sol diarias que recibe cada punto desta área de traballo ao cabo do ano. Combinando estes datos, elaboramos este mapa que vedes aí, que marca xa non o uso actual do solo, senón a productividade teórica do mesmo, tendo en conta os indicadores que tomamos para analizala, e que tamén arroxan valores bastante diferentes do Castro Grande e do Castro Pequeno. Aí referímonos a posibles usos intensivos, extensivos e marxinais do solo. E vedes aí o resultado en táboas e máis nun gráfico. Ben, en resumo, de feito bastante rápido, o que pretendíamos amosar con isto non é o proceso total de traballo, nen todos os indicadores que tomamos, senón simplemente como, facendo un análise deste estilo, podemos chegar a discriminar as diferentes posicións que os dous castros teñen no territorio, a pesar de que físicamente están moi próximos entre sí, e que esas diferentes posicións poden ser interpretadas de formas bastante distintas. Nós, neste caso, coidamos que o sentido de interpretación da mudanza do Castro Pequeno para o Castro Grande habería que interpretar nos termos que vedes aí. O Castro Pequeno viría marcado por unha posición xeográfica marcada por illamento, o illamento sobre todo con respecto á terra, non tanto no que respecta ao acceso por mar, pero ese é un tema distinto. Mentres que o Castro Grande é unha posición que, pese a estar tan próxima físicamente ao Castro Pequeno, sen embargo, está moito máis integrada co que é o territorio circundante. Como vos decía, a nosa finalidade, neste caso, era mostrar, no caso concreto do Neixón, ter
aplicar este estudo con unha finalidade máis ben ilustrativa, por decirlo así, e tendo en conta pois, as preguntas que inicialmente nos plantexamos e as que me referín ao principio. E logo, posiblemente, a segunda utilidade máis grande que ten o traballo que fixemos neste caso é que podemos determinar variables que non eran facilmente explorables con simple traballo de campo ou con simple emprego de tecnoloxías analóxicas. Por exemplo, determinar a visibilidade si é posible facelo con traballo de campo, aínda que poda levar máis tempo, pero, por exemplo, facer cousas como elaborar unha cartografía de usos potenciais do terreo, pois xa non é tan factible ou utable sin recorrer a ferramentas deste estilo, non? A parte de cousas como as que acabamos de mostrar, con este tipo de ferramentas pódense explorar outros campos, outras variantes, digamos, da que é a análise arqueolóxica. Concretamente, hai tres tendencias que están tendo cada vez máis importancia no que é a aplicación desas ferramentas ao rexistro arqueolóxico, e que son a análise da mobilidade, entendida como tentar de comprender de que xeito os factores físicos do territorio condicionan a mobilidade polo mesmo, e que é un tipo de análise que pode ser moi interesante, pois, por exemplo, para rastrexar a orixe histórica de camiños históricos ou de vías de comunicación históricas, por exemplo, non? Outro tema interesante é a análise da percepción visual, entendida non só de xeito cuantitativo, ou sea, de analizar que cousas se ven e non se ven dentro dos diferentes xacementos arqueolóxicos, senón tamén de que forma os xacementos arqueolóxicos son visibles dentro do territorio, de que forma, digamos, cualitativa, ou seja, se hai, por exemplo, unha intención explícita de construir estruturas artificiais para seren vistas dun xeito concreto, ou non as hai, e demais. Con este tipo de ferramentas tamén se poden facer cousas interesantes neste sentido. E, finalmente, unha das tendencias que está máis en boga últimamente é a cuestión do modelado predictivo, que consiste non en coller unha serie de asentamentos coñecidos e analizar a súa localización no territorio, senón en facer o procedimento inverso, en descoñecendo a localización no territorio dunha serie de asentamentos, tentar de predecir a súa posible ubicación sabendo cales poden ser os criterios de localización máis habituais nestes sitios. Isto non é, por suposto, moi útil no caso de asentamentos ben visibles, como os castros, que se recoñecen moi ben no territorio, pero sí no caso de asentamentos que non teñen moita visibilidade no terreo, pero que, para os que podemos manexar modelos hipotéticos de en que tipo de sitios poderían estar, entón podemos tentar de xenerar mapas de localizacións predictivas para ese tipo de sitios que logo se poden verificar con traballo de campo, non? E, bueno, nada máis. Moitas grazas.